Boas tardes aquí outra vez aquí de San Miguel, desde o pabillón, pelos aforas. Estamos recibindo aquí o amigo Pelayo, o perigo que se está sorteando hoy aquí. Bautizámoslo con nombre de Pelayo, entende tú? A ver, Pirán, que vamos a poñer por aí a facer? Vamos a poñer a facer para que teña ben gordo para poder leválo nosotros ben gordiño, ben preparado. Non é que houve quen dixo aí que xa iban preparar hoy para churrasco, a ver, é verdade eso ou non é? É verdade, sí, que hai unha... Aí está! Atención! Cuidado! Aí! Agarra aí que escapa. Está algo bravo porque ven un animal para teñer súa mãe e non digo nada. Poño o micro, a ver. Declaración. A ver, unhas palabras aquí para te levar algo, por favor, a ver, aguantade, a ver, unhas palabras para te levar algo. A ver, apertei un. ¡Ay,